Sabes que pasa, Iván? Que estamos estreando o primeiro extra de YouTube. Bueno, eles estiveron connosco xa hai 2 semanas, porque claro, teñamos que primeiro facer a estrea da sección en directo na Radio Galega. Que che pasou? Mira, ten problemas aquí. Está pasando un poltergeist aquí ou algo raro, É un postre. Está movéndose mira, todo está. Aquí, mira. Aí, Xa está, xa non se move. agora vai ben. Estou con Iván Müller, o flamante colaborador do Como que non, Sí. e con Bueno. dúas maravillosas persoas, digo lo de en serio, grazas por estar connosco durante Gracias estes Gracias programas. a vos por No, invitarnos. ti non. Está ben que diferencias. Está Iván Müller e hai dúas maravillosas persoas. Vale, moi ben. Empezamos ben. Cantos anos Está moi ben, sabes te que o va. mellor despois de cantos anos levamos? 15 anos, relanzamos a carreira agora. Cuidado. Hai que rodearse ben de xente que No, teña no. talento para ver se nos pega algo. Certo. Isto é así, Ahí bueno. está. Carmen, Adri, Sí. houve unha sección que non, bueno, houve dúas. Unha por programa que Varias. Non, houve dúas. curiosamente tocou as dúas a Iván. Sí, non sei por qué. non, Cousas que pasan. que conste que temos un concurso Tamén. que se chama Baile Balo 1, que hoxe non puidemos facer, pero que neste segundo programa, pero que imos retomar porque está moi guai. E mira, xa está feito, menos traballo para o seguinte programa. O que non gasta, o que garda sempre ten. Pero unha das seccións chulas que temos esta tempada é unha sección que vos vai presentar Iván. Eu a Iván dixenlle, quero que veñas, porque non, mira, ves, xa se non me saio en todos os programas, aí me agora. Como que non, pero quero que fagas unha sección do que che pete. Entón el díxome, dilles o que me dixeches. Mo dixen, traballar, buah, sí, no, pero claro, digo, por que non o fai outra persoa por min? E dixen, pois xa está. Entón, pois, como teño a nai que ela quere moito os seus fillos, os outros dous, pero a min tamén, pois dixen, mamá, por que non lle faste unhas preguntas? Porque eu son como Carlos, eu entrevistar non... No, entrevistar non. Fállete unhas preguntas aos convidados. E dixo era, como que non lle vou facer? Entón, aí está. Foi iso, entón teño unha pregunta para cada un de vos. Bueno, eu non. Bueno, Ten a tu miña nai. que se chama Chola. entón eu dixenlle, xa está, vais a chamar as preguntas de Chola. Eu dixen, Non- guau, mataste aí o cerebro, cuidado, Cuidado, No, isto é a impresionante. fábrica de ideas, pim, pam, as preguntas de Chola. Resulta que Chola ten unha pregunta para cada un de vos. Ah, que ganas. E o que imos facer agora é escoitar a primeira pregunta. A primeira é para Carmen, verdade? Vale. Estas non se poden pasar, non? Non, No, Estas son intransferibles. Son persoais e intransferibles. Pensa que Vale, ela vale. pensou a pregunta para Para cada un cada de un. vos. Quero Mira, decir, Xa, no. xa, sí, será un pouco broma. Aparte de que a xente vai velo nunha segunda pantalla, vos tedes ali ese monitor e Vale. podedes ver tamén esta primeira pregunta de Chola. Tacata. ¿Estás ben? Sí, Sí, fenómeno. vale. Pois nada, a ver, agora tens que facer unha pregunta a Carmen Méndez, vale? Carmen. ¿Qué decir? Carmen Méndez é actriz, monologuista, un pouco, A ver, vale? Pues preguntaríalle a Carmen Méndez que tal lle vai a carrera de actriz. Que tal te vai a carreira da... Si ten algún No, vamos sitio que- tamén, vou Si, para vou lá. poñer porque xa escoitaré. Quen é e se ten algún sitio? Claro, se ten algún sitio tamén, por mí. Ese ten algún? Se tens algún sitio para ela que apuntes. Para actuar. Claro, eles. aparte de que como che vai a carreira de actriz, dixo Vale. ela, se ten algún sitio para min que me... Pois a carreira de actriz vaime. Sempre hai cousiñas, pero nunca as podemos dicir por se caen. Bueno, estou aí co tema do monólogo, preparando o monólogo. Moi guai. Estou aí cunha cousiña de teatro tamén
iniciándose e despois pois sempre estamos un pouco tamén a expectativa de cousiñas, de castings que xa dependen un pouquiño menos de nós. Entón vai, con respecto a se teño sitio, claro que teño sitio para ela. Por exemplo, Sí. Ai, mamá. Ai, mamá. Sí, espera. Por exemplo, cando? no, é que estaba pensando en que, por exemplo, cando vai a facer eu algunha vez algún monólogo que me gusta interactuar co xente, podemos facer algunha cousa xunta. Pois con ela vas a interactuar que lo flipas. Bueno, está ben. Eu son un representante dela, Ah, teño que eso. dicilo para... Pois xa falaremos. Xa falaremos. Bueno, agora si veis, escoito moito mellor. Moi ben. Temos unha pregunta tamén para Adrián Díaz, que tamén quixo... Chola VS Adrián. Aí está. Vámonos. Imos escoitala. Veña. Que tal, todo ben? Todo ben. Sí. Acción. A ver, te que facer unha pregunta a Adrián Díaz. Adrián Díaz, que é o que está no... Como lle chaman? O miro. No... Ai, non me sale agora, home. Iso de cociñar, home, de cociñar. Larpeiros, carai, que non me sale. Pois preguntaríalle que siga moito tempo o programa ese. Vou repetir. Vale, pero que non, o mellor é que a xente non sepa que tivemos que repetir, sabes? Vale. Pois que me gusta moito o programa, que aprendo moito deles, e que lle pediría que me levara un día ao programa para ir aprendendo algunha cousiña máis, porque eles cociñan de categoría, aparte salen uns platos ali que aquilo da gana de comelo xa pola pantalla. Bueno, pero bacana. Antes está la isla, déjame ven, o sí. Que carallo non me avisas. Pero hai pregunta ou non hai pregunta? Pides de traballo? Sí, si me levan, da que xa va a barrer a cociña, para limpiar, para lavar platos. Eu por estar metida con eles ali, pasaría un grande. Eu a Chola levo pa casa, a mí non me chega. Que maravilla. Primeiro, que guapa. Tes unha nai moi guapa. Sí, pareces a min, As cousas como son. Logo hai outra cousa que me gustou moito foi que me leven a aquela casa para aprender, pero se hai de comer, pois moitísimo. Diches de conta, non? O sea, eu vou pero quero aprender, pero na excusa para papar. Oye, moi ben. Eu Non. creo que Chola ten futuro na mesa dos larpeiros. Buah. Bueno, Sí. Son os seus representantes. Chola, eu digo Temos porque... Vas- Vallo poñer Sí, claro. Chola, véxote na mesa dos larpeiros. Ainda non sei como vamos a argallar, pero vámonos a argallar. cuidado co que fas, Chola, pide bastante, No. Bueno, Pero Bueno, non estiu eu que sei, un representante. tupper para levar para casa, Tamén eu unha que sei. cousa, Chola, mal negocio tes que estás traballando polo teu fillo e ele está Bueno, pero non lle fajas pensar. Facturando. Non lle fajas pensar a miña nai. Bueno, corta, Creo que porque non. é un momento de, mamá, de te cortar quiero, esta mamá. sección. Ponlle a sintonía para rematar. Esta é unha sección extra que estamos emitindo hoxe aquí en Mola YouTube moito Chola, con Carmen Méndez e Adrián Díaz. Esta sección que non fai Iván Rodríguez, non sei que fai Iván Rodríguez. Iván Müller. Müller. Gústame Iván adaptarme. Müller. Iván Müller. Müller. Como lle explico a miña nai que me chamo Iván Müller agora. Iso vai ser un Cristo.